Solamente quiero agradecer la presencia de todos y todas y dar vuestras gracias una vez más, un año más. Nada más. Porque hasta ahora, o hasta o seu pasamento, Galicia siempre fue más un recanto geográfico, fue una nación asoballada, fue algo que estaba ahí, pero algo que a su burguesía vendida, vergoñenta, muchas veces avergoñada de ser galega, que como decía Saavedra Fajardo, hacían estudio por esquecer la lengua que habían mamado y querían vestirse cos armiños de Castelao o cos armiños do castellano. Esa xente no fue quien de elevar a Galicia desde el fondo de la historia y hacer que esa existencia real de Galicia como pueblo y como nación se convirtiese en presencia política. Y él o que quiso y que nos deja ahí es esa obligación, obriga cotia de todos los días, de todos nos, no nuestro trabajo de hacer Galicia y de elevar ese nivel de pueblo esquecido y asoballado. No podemos de ninguna manera pensar que este ejemplo, esta manera de ver las cosas se nos vaya hoxe entre las manos. Agradezo-vos desde o meu corazón que hoxe volvedes a estar aquí, non só cos Bóveda, senón con todos nós, todos os que temos familiares, que tendo distintos apelidos, tiñan o mesmo compromiso e as mesmas condicións, tan fondas estas que deron o seu máis preciado ben por elas, que é a súa vida. Compromiso e convicións que medraron e medran en todos nós tamén e permítennos camiñar con a cabeza ergueita na procura dese radiar de luz libertaria que tanta falla fai na sociedade de hoxe. Sociedade sumida nunha escura fondura. Mas, como herdeiros, non somos egoístas. Non nos foi permitido compartir a dor nin o sufrimento. Tampouco, en desa máis, o pretendemos ni así nos lo ensinaron. Mas si queremos e podemos compartir a luz que faga eses verdes brotes tan ansiados e non logrados polo Estado español. Somos quen de brillar e guiar como faros, dende o noso herdado a lumear. Despídenme outro ano máis agradecendo a vosa asistencia, mas lo vou facer dos concellos de Poio e Pontevedra. Despídome este ano con a delicia de ver medrar esa luz reflexada en vos. Meus ben queridos faros, que farán e faredes chegar os tempos. Unha fonda preta. Se non enterran cadáveres, senón que enterran semente. E a semente agromou. E aquí podemos ver, agromou, dou fruto, ese fruto é a nosa patria, é o nacionalismo. Esa estrela que nos guía, ese bóveda que nos guía, será a luz que nos marque o camiño. Será a luz que nos marque o camiño. E o camiño, sigámolo con firmeza, sempre pensando no que ele nos enseñou. Son moitas as persoas que deron a vida e que siguen dando o seu tempo, o seu esforzo por conquistar a soberanía, a liberdade do noso povo. E aí é onde debe estar o noso camiño. Para mí é un placer hoxe ver aquí caras e amigos que comparten ese ideario, que compartimos esa meta, ese futuro dunha Galicia, dunha Galiza ceibe e soberana. Para eles, os meus parabéns, todos, desde o noso punto de vista, desde o noso campo de traballo, podemos facer moito para este país, e como decía a Amalia, é o momento de facelo en común, xuntos, traballando polo ben deste povo, con esa estrela que nos guía. Moitas gracias a todos, felicidades e benvidos ao Concello de Poio. E dixen que non era un héroe, pero como xa ben nos avisaba Castelao nun discurso en Valencia, que decía: moitas veces os mártires crean mundos que os héroes non son quen a concebir. E na miña terra cumprirase a vontade dos mártires. E eu espero que por unha vez máis Castelao teña razón.
pero para cumplirse esa voluntad dos mártires temos que ser xente reflexiva, porque Castelao fala de mártires reflexivos, de non de mártires arroutados, mártires reflexivos que saben o porqué serán martirizados e que aceptan ese encargo histórico que lles tocou vivir. Tamén saben, Castelao tamén sabe e Bóveda tamén sabía, que non nos podemos deixar levar por un seguidismo cotián, que non podemos perder a idea de Galicia con pequenas liortas, con pequenos escapes, con pequenas divisións, personalismos fora, e en cambio o traballo cotián de todos os galegos ten que seguir o roteiro que nos leve a constituir o que el quería para nós, o que el puxo o primeiro pé, e facer dunha vez para sempre saberlle a aqueles que o asesinaron que mataban un corpo pero estercaban unha idea. E iso é o que lle debemos a Bóveda e é o que me parece a min que nunca poderemos esquecer. Solo esqueceremos se lle fallamos o seu ideario. Entonces o seu martirio sería en vano e a culpa sería nosa e seríamos nós os devedores de algo que non fixemos como en outros tempos outras clases sociales non fixeron por Galicia. Espero que nós nesta vez non fallemos. Nada máis, moitas gracias.